O treito final do Paseo de Coroso será renovado integramente ante o mal estado que presentaban as táboas de madeira. Trátase dunha pasarela de aproximadamente medio quilómetro de longitude que verá ampliado o seu ancho ata os 2,5 metros. É unha actuación que creo que supera os 600 metros lineales e que, como decía, vai a permitir ampliar esa zona tan demandada polos viandantes e que nos acerca ao camping e, polo tanto, espero que en moi pouquiño tempo poda xa estar rematada e que podamos volver a utilizalo como viña sendo habitual. A previsión inicial é que esta actuación fora executada polos alumnos do Obradoiro de Emprego Taume 6, pero non foi posible iniciala antes de que rematase a acción formativa. Non se pudo facer no seu momento porque era unha obra que debía facerse a través da Escola Obradoiro, incluso o material estaba comprado. Acabou o plazo de formación destes alumnos e non dou tempo a esta obra. Finalmente foi adxudicada a empresa Zona de Obras O Rosal, que ten previsto finalizar a actuación nas próximas semanas.